¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes, bienvenidos otro día más a Vigo a Debate, en Localia Vigo. Y hoy queremos traerles un tema que ya hemos hablado alguna vez sobre este asunto, pero que parece que cada año empieza a convertirse en un tema sin solución, de esos temas, de esas asignaturas pendientes que por muchos gobiernos de distintos colores que empiecen a pasar por las distintas administraciones, parece que siempre es una de esas cuentas pendientes que además nadie o casi nadie lleva en sus programas políticos y desde luego muchos menos lo llegan a ejecutar. Solamente un dato, las mujeres en España ganan un 24% menos de salario que los hombres. Un dato que desde luego nos ha preocupado, son datos extraídos de un informe que ha desarrollado el sindicato UGT y basándose en los datos salariales del año 2013 y que hoy queremos traer a esta mesa de debate para analizar qué es lo que se puede hacer para solucionar esta brecha salarial que existe entre los hombres y las mujeres. Se han hecho políticas de igualdad, se han hecho campañas, se han nombrado desde luego responsables en las distintas administraciones para tratar de orientar las políticas y se han destinado desde luego muchos miles de euros a tratar de solucionar un problema que la verdad y la realidad es que nos sigue dejando asombrados cada vez que conocemos algún dato de este tipo. Esta misma semana se celebraba el Día Internacional de la Lucha contra la brecha salarial. Bueno, pues para hablar con esto hemos invitado a las representantes de las distintas vocalías de mujer en los tres principales sindicatos que tenemos aquí en Galicia y aquí en Vigo. Nos acompaña por el sindicato Comisiones Obreras Elena Rodríguez. Elena, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Buenas tardes. Nos acompaña por el sindicato CIGA Esther Mariño, técnica de igualdad de CIGA. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Y nos acompaña Mónica Rodríguez del sindicato UGT. ¿Qué tal, Mónica? ¿Cómo estás? Buenas tarde. Bueno, un dato que me imagino que tamén fará saltar as alarmas nases dos vosos sindicatos, non? Cando chegan este tipo de estudos, seguro que vos que estades máis pegadas á realidade laboral das mulleres e das distintas empresas, seguro que tedes as vosas propias conclusións de por que ocorre isto e como se pode resolver. Non sei, Elena, xa que empezamos por ti a presentación. Bueno, pois nos pensamos que feito a valoración, porque ano tras ano a brecha vai sendo maior, entendemos que as mulleres, sobre todo, están en traballos feminizados, que son onde se gana menos salarios. E logo, aparte, pois teñen os contratos máis eventuais e máis precarios, porque somos as que temos os contratos a tempo parcial, os que se asinan en toda España, en estes intres. Hai un 75% de contratos a tempo parcial que están asinados por mulleres e, lóxicamente, todas estas cousas fan que ao longo do ano pois a diferencia sea maior que os homes. Despois, as mulleres están en hostelería, están en servicios de folgar, están no textil, están naqueles sectores donde os salarios son máis baixos que, por exemplo, en industria, onde están máis homes. E despois se ve unha problemática tamén que, ainda estando no mesmo sector, pois non son os mesmos salarios os dos homes que as das mulleres. Por que? Porque normalmente incluso está recollido na negociación colectiva que os postos de superior categoría sean dados según o criterio de empresa e, polo tanto, as mulleres teñen moi pouca posibilidade de ascender. Deso se trata en todos os plans de igualdad. Nos, cando tratamos de elaborar e visualizar como está a situación dentro das empresas, o que queremos é que nos den os datos, sobre todo en temas de salario, que é o que estamos tratando neste intre, porque entendemos que hai moito traballo que facer, e non se está facendo. Cando foi que se aprobou a lei de igualdade entre homes e mulleres, pois había un apartado no que se decía que os asentes sociais, consuntamente con empresarios e as administracións públicas, tiñan que ter xuntanzas para tratar de erradicar esta situación. O feito é que non se fixo e, polo tanto, esperamos que no próximo goberno pois haya máis sensibilidade e que podan arrasar dunha vez con esta problemática, que claro, non só eso, porque logo as mulleres pois teñen outro déficit importante, como é o tema dos recortes que se han feito, no? Que non teñen tampouco un sistema, por iso moitas tampouco traballan, aínda que quixeran, a tempo total, pola problemática social que teñen, no? Porque teñen nenos menores, porque non hai escolas todavía para os bebés de 0 a 3 anos, que non hai suficientes para poder dispoñer da vida persoal e laboral. Despois o tema da dependencia, que é moi importante, que se recortaron moitísimo e, polo tanto, seguimos sendo as mulleres as que facemos este traballo. E nós o que pensamos desde Comisións Obreiras que hai que promover
emprego para as mulleres, hai que tratar de facer formación, hai que tratar de potenciar que as mulleres poidan chegar a postos relevantes, postos de alta cualificación para poder ir chegando a un estatus que temos marcado e, polo tanto, hai moito traballo que facer desde as administracións públicas que son os que teñen os orzamentos para poder traballar en esos aspectos. Pois esperamos que ao longo do tempo, pois pouco a pouco se vaya erradicando esta... Sin embargo, botando a vista atrás, a verdade é que non, as expectativas non son moi boas, non? Como dicías, pois, por exemplo, a cifra, esa brecha, incrementase ano a ano, cal choca completamente cos discursos políticos que falan de políticas de igualdade, que falan de incentivos ás empresas, etcétera, etcétera, non? Sí, bueno, eu quería aportar aquí uns novos datos sobre a mesa porque estamos realizando un estudo sobre a brecha salarial tendo en conta os datos aportados pola Axencia Tributaria, é dicir, o que as empresas tributan polas persoas asalariadas, non? E no ano 2014, que foron os últimos que houveron, a brecha salarial en Galiza sí que se reduzo ao 22%, sí que hai esa reducción. Isto non quere decir que melloraran os empregos das mulleres, isto quere decir que se precarizou ese era o emprego, porque se analizamos logo como se distribúen en salarios a respecto do salario mínimo interprofesional, sí que é verdade que hai unha baixada salarial importante. Entón, eu creo que moitas veces tamén o que falta é leválo concreto, o sea, denúnciase moito a brecha salarial, pero moitas veces cando vamos ás empresas, cando estamos intentando negociar o que se supón que teñen que ser as ferramentas válidas para correxir este tipo de desigualdades e incluso coas persoas, cos delegados e as delegadas de persoal estamos falando deste tipo de problemáticas, como que o problema sona en abstracto, pero a hora de leválo concreto e de concretizar de onde ven esta brecha, onde está, non? Por exemplo, estamos falando dun 22% e decimos, son unhas cifras escandalosas, non? Pero cando decimos, non, é que son 2.315 euros menos o ano. Claro, a diferencia. É moita diferencia. Entón, eu creo que é importante que se concretice realmente de onde ven esta fenda. Por un lado, o análise social, que comparto perfectamente con Elena, non? Que, por exemplo, o Fondo Monetario Internacional estima que o gasto público corrixe en 1/3 as desigualdades que crea o mercado laboral, non? E o gasto social baixou notablemente nos últimos anos. O sea, que cando pensábamos que non podíamos estar peor, resulta que se ainda por riba retirasen o pouco que se leva feito, a situación sería ainda peor. Por outra parte están as condiciones laborales diferenciadas de homes e mulleres dentro do mercado de traballo, non? A precarización do emprego femenino, a temporalidade, os contratos por debaixo da formación para o cual que estás cualificada, porque sí que é verdade que as mulleres, en xeral, estamos máis formadas, e a temporalidade, non? Pero por outro lado tamén, cando estudas a realidade empresarial, sí que siga habendo desigualdades que están, digamos, na propia organización da empresa e na propia cultura empresarial, que esas son as máis difíciles de correxir, non? Por un lado, a distribución de homens e mulleres dentro das categorías laborais, siga habendo moitas diferencias, e por outro lado o valor do traballo que se lle dá a homes e a mulleres, non? Porque incluso dentro de diferentes categorías poden estar facendo tarefas polas cuales a un home se lle está retribuindo máis diñeiro e sendo mulleres, non, ela está na súa categoría e cobra mesmo, sí, pero o valor do traballo é diferente e ese tipo de desigualdades son moi difíciles de detectar. Sin embargo, estou convencido de que a maioría da xente, a inmensa maioría da xente, dos españois, teñen presente que a situación laboral ten que ser igual entre hombres e mulleres, que hai que ser equitativos nese sentido. Non sei, non é que fixera unha enquisa na rúa, pero supoño que é así, que é unha realidade que a todos se nos antosa bastante evidente. Sen embargo, é o que dicías ti, a hora de leválo a realidade, a negociación colectiva, por exemplo, a realidade do día a día dunha empresa, isto non se reflicte, non? Mira, eu, a verdade é que por poñer exemplos prácticos, porque creo que
que sí que se dan estas situacións, ainda que como ti dis, a xente considera que sí que parece que se lle retribúe igual a un home que a unha muller, evidentemente con estes datos. Bueno, eso, digo que se lles debería, sí, igual, pero que non é así, así, porque os datos así non o din. A primeira sentenza que hubo así máis coñecida sobre a discriminación salarial foi xa no ano 1989 no Hospital Gregorio Marañón en Madrid. E o tema veu suscitado porque as limbadoras e os peóns tiñan un complemento, eles, que elas non, por traballos que se consideraban de igual valor, que é o problema, que traballos de igual valor non se retribúen igual. Ese complemento aludían a que se lle otorgaba aos peóns porque facían un esforzo físico, pero demostrouse que nin era ese esforzo físico o que se facía, nin elas tamén facían un esforzo físico a trasladar certos utensilios que utilizaban no seu traballo, como tamén trataban con produtos penosos, tóxicos, que non se lle remuneraba por eles. E o Tribunal Constitucional lles deu a razón. É un exemplo moito máis cercano a nós, no convenio, por exemplo, de conservas de pescado, no anterior, as mulleres que entraban a fabricación se lles poñían a categoría de auxiliar e os homes no peón, en grupos diferentes, e se constatou que o traballo era de igual valor. Entón, que se fixo? E aí onde vou, de que se na negociación colectiva se nos permite poder determinar as causas e constatar as situacións que realmente se dan discriminatorias, hai medidas para poder equiparar eses salarios, e así se fixo. Se puxo un incremento gradual neses 4 anos de vixencia do convenio para que ao final dos 4 anos peóns e auxiliares cobrasen o mismo salario. E agora facer esa negociación é complicado, as empresas sí, porque, por exemplo, nos plans de igualdade que nos estamos todos os días nas empresas intentando implantalos ben, cando pedimos, por exemplo, os datos económicos é cando nos encontramos moitas trabas para poder determinar, por exemplo, en complementos, sobre todo salariais, decir a que responden, en que están cuantificados, si son criterios obxectivos, e aí cando nos atopamos dificultades para poder determinar si esconden tras de sí algún tipo de discriminación, non? Entón, as cousas que non podemos analizar, evidentemente, dificilmente llevamos a poder poñer remedio. Entón, esas cuestións son as que nós todos os días intentamos, dentro do noso ámbito, intentar poñer remedio. Bueno, preguntabas antes, de onde ven todo isto? Hai que buscar a orixe. Eu estaba pensando, mentras vos escoitaba falar, se existe un problema social, un problema político, un problema económico, non sei que pensades vos, pero eu penso que sobre todo pode ser un problema social que teña a súa orixe no sistema educacional incluso, non sei se o vedes, e tal vez sexa esa o camiño que temos que atallar, o que temos que coller para tratar de solucionar isto. Mentres tanto, adoptar as medidas que se poidan, sobre todo dende o punto de vista político, dende os orzamentos das administracións, como apuntabas, pero hai que agardar tal vez unha xeración a que medren os que hoxe son rapaces que están no colexo, ou podemos facer algo antes? Iso é o máis importante, a base ten que empezar desde que os rapaces son pequenos para que non haxa esas diferencias de xénero. Iso necesita unha formación, unha concienciación, unha sensibilidade, porque aínda que parece que estamos nunha sociedade moi progresiva, ou sea, moi progresista, que todo o mundo entende que, porque moita xente non entende case estes problemas, que nos vive a xente que está no ámbito laboral e que se ve afectada diariamente, pero non parece que tal como vai a situación, pois se lle trate de que este problema non exista, non? Porque aparte tamén, aparte de que nós temos que estar a expectativa totalmente cos delegados que traballan dentro das empresas para que non existan ese tipo de discriminacións, porque tampouco é moi normal que, por exemplo, falo da industria, que é un sector masculinizado, pero que traballan moitas mulleres tamén, e, sin embargo, as categorías superiores son os homes as que teñen, as mulleres non. É porque non é que haxa un salario para uns e outro para outros, é que os complementos é onde hai diferencia. Entón, hai que estar en seguimento constante, e despois tamén hai que denunciar a Inspección de Traballo, porque é responsable de que estes feitos non se den. Entón, constantemente hai que estar para que se vayan solucionando os problemas, está claro. Eu, por exemplo, un exemplo no sector industria que está aquí, que agora me viña a mente, o ano pasado gañouse unha sentencia a unha empresa do metal, porque sí que é verdade que agora se están incorporando, e moito, sí que é verdade, fruto dos planes de igualdade nas empresas, mulleres ao sector industria.
Que pasa? Que hai varias empresas, isto repítese en varias empresas, que crearon unha nova categoría para as persoas de novo ingreso, que principalmente son mulleres, que cobraban menos salario. Son mulleres porque, por un lado, estamos incentivando a incorporación das mulleres nese tipo de empresas e por outro lado, eran minoría na empresa, entonces as que se incorporan son elas. Esa categoría cobraba, creo que sobre un 40% menos que o resto de persoal. É dicir, era un incentivo para a contratación, facendo o mesmo traballo, pero con un salario máis baixo. Entonces, cando parece super rentable, non? Para sí, a empresa, un chollo, vamos. Un chollo, pero bueno, aparentemente non tiña ninguna connotación discriminatoria por razón de sexo. Que pasa? Que claro, na práctica o impacto era diferenciado no colectivo masculino e femenino, e sí que o ano pasado se gañou esa sentencia, anulouse esa cláusula como discriminatoria, pero sí que é verdade que costou moito incluso facer que a xente o vera, porque esta cláusula non está dicindo as mulleres vamos a pagarlle menos, efectivamente non, pero a realidade é que isto está pasando. Isto pasou na cidade de Vigo o ano pasado. Sí, e como este é un exemplo claro porque é unha sentencia gañada, pero bueno, é moi usual tamén os contratos flexibles con xornadas abertas e que son para persoal eventual, que maioritariamente tamén é persoal femenino. E ten as mulleres en xeral capacidade para rebelarse contra isto? Rebelarse directamente, unirse entre elas e rebelarse de alguna maneira. Eu creo que as mulleres temos capacidades para calquer cousa. O problema é... Capacidade me refiro a que a súa situación yo permita, a que poidan... Claro, e que o problema está a situación social tamén que se vive. Claro. As cargas familiares, o valor non só é no ámbito do traballo, sino que no ámbito social. E despois que tal como estamos ahora con precariedade laboral, pois tamén hai moitos homes que non teñen traballo, entón fan falta ingresos, entón as mulleres van a traballar onde lle den traballo. Entón nestes intres é moi difícil ganar esa batalla, pero para iso estamos os asentes sociais e os demais que poidamos denunciar para que estes feitos non se den, está claro. Agora, eu considero que aínda que, como digo, decíamos, na brecha salarial sí que influen moitísimos factores diferentes, son os roles e estereotipos de xénero que siguen instalados na sociedade e outros moitísimos máis en termos económicos, tamén está claro que dende as políticas públicas moi pouco se está a facer. E podo decir, dende que a reforma laboral e o decreto do ano 2013 seguen dificultando a inserción laboral das mulleres. Hai moitísimas cuestións que nos voltaron anos para atrás. E podo poñer dous exemplos simples. Por que? Porque os datos tamén nos din que as responsabilidades familiares seguímolas asumindo. Un 6% das excedencias por cuidados de fillas e fillas son asumidas polos homes, outro 94% polas mulleres. E a reducción de xornada o mesmo. Entón, se por exemplo no contrato a tempo parcial se reduciu o número de días que se teñen que preavisar para facer as horas complementarias de 7 a 3, ti tes planificado unha semana, en 3 días, pois cambianche os turnos de traballo. Ou antes, a reducción de xornada ti podía acumular en días, semanas ou meses para, evidentemente, para iso solicitabas a reducción de xornada para poder atender esas responsabilidades, ca reforma laboral se establece que só pode ser diaria. Entón, evidentemente, dentro do ámbito público, pois moito se está dificultando o que se poidan dar pasos cara adiante en vez de pasos cara atrás. Entón, pois estas cuestións tamén son as que temos que intentar reverter e intentar mellorar para poder acceder e permanecer no mercado laboral en igualdade de condicións. E claro, o tema da reforma laboral tamén nesta situación, fixo algo para mellorar isto ou polo contra empeorou a situación dende a última reforma laboral? Claro, comentaba antes, sí que é verdade que hai unha disminución pequena na brecha salarial, pero en realidade non é algo do que nos debemos alegrar, sino non é por unha subida nin é por unha mellora nas condicións de traballo das mulleres, sino que por un empeoramento nas condicións de traballo tamén, nas condicións xerais tamén do e como aquilo, porque estaba pensando eu antes cando vos dicía o de, bueno, tedes as mulleres capacidade de reacción, ou me estabades comentando o caso de algunha empresa na que se negocia a situación do convenio colectivo, se presenta pois eses contratos como peóns ou como auxiliares, moitas veces pode ser que a resposta da empresa sexa, bueno, pois moi ben, si efectivamente, vamos a baixar tamén os homes.
e os equiparamos. Esa non é a resposta, non? Esa é unha resposta fácil nun momento de tensión de negociación, Pero sí que se non é unha obtén resposta esa correcta. resposta. Pero os convenios están estipulados e, polo Claro. tanto, é moi difícil que che poidan decir eso, porque eso hai que avalalo e non é razón. Poden decirlo, Bueno, pero pero... as sentenzas que din que hai que equiparar, non? Claro, sí, pero dentro do que está establecido, porque se ahora tes un salario pos homes de unha cuantía e despois para que as mulleres estén igualadas le vas a baixar a eles é unha discriminación tamén, entón é doble discriminación, iso non se pode facer. A ver, existe unha metodoloxía de valoración de postos de traballo que é a que che determina que eses dous traballos que ti estás retribuindo, remunerando de forma diferente, teñen que ter a mesma retribución. O sea, isto non é decir tampouco porque eu digo, non, ni porque eu digo que estes traballos son non, o sea, existen métodos para analizar dous traballos e ver se teñen o mesmo valor e, polo tanto, teñen que ter as mesmas remuneracións. De feito, hai que incidir, por exemplo, en activar medidas de promoción de igualdade ou planes de igualdade nas empresas, porque son a través deses planes onde podes establecer medidas de valoración dos postos de traballo na que de verdade saen as discriminacións ou as desigualdades, que normalmente hai máis aceptación a poder solucionalas, e lle chamamos desigualdades, e digamos que sobre datos reais pois é muitísimo máis fácil actuar. Entón, sí que é moi importante a negociación colectiva, e dentro da negociación colectiva é moi importante que se reactiven as medidas específicas. Por que se ven menos movimentos colectivos, ciudadanos, sociais, menos protestas, en definitiva, na rúa por a brecha salarial que, por exemplo, por unha situación dunha negociación dun convenio colectivo dunha empresa, dun sector, etc. O no ano 2011, cando a Comisión Europea decidiu que había que celebrar o Día da Brecha, o celebrar daquela maneira, ¿no? O Día da Brecha Salarial, para concienciar e sensibilizar pois, a toda a sociedade de que había unha diferencia abismal e que eso era discriminatorio. Por algo se fai, está claro. Entón, pois, nos entendemos. Por iso, ahora hai unha data todos os anos para que a xente non se olvide de que eso existe, porque é a única forma de poder trasladalo. Sí, pero sen embargo estábamos escoitando, agora nos contaba Esther, un caso recente do ano 2011, estamos falando de situacións que se dan hoxe en día, todos os días nós, dende os medios de comunicación, recibimos notas por parte dos sindicatos denunciando a situación de certos traballadores nunha empresa, a situación nun sector, facendo convocatorias de folga, de manifestación. De verdade, eu estou falando sen datos, pero cunha percepción que penso que está bastante clara. Moi poucas, se non case ninguna, pen por unha situación de desigualdade salarial ou desigualdade... Hai moitos frentes abertos, entón pois hai unhas prioridades. Hoxe en día o prioritario é conseguir un emprego, porque é máis necesario, porque toda persona ten que ter unha autonomía para poder ter a súa vida e a súa independencia, está claro. Entón estamos nunha situación de crisis que isto non se vai resurdindo dele, polo tanto, pois eu creo que o prioritario era eso. Despois temos outras problemáticas e, lóxicamente, ainda que isto é importante, pois se vai relegando un pouco, porque hai outras cousas que salen todos os días, como lamentablemente a violencia de xénero, que é un problema moi importante que hai que tratar de solucionar o antes posible. Entón, pois, o mellor está un pouco deixado, non? Pero está claro que ten que haber unha data, como a temos, para que recordarlo, ainda que sean estes intres, pois o que está sucedendo, está claro. Eu creo que, máis que por tema de prioridades, é porque é un tema que é difícil detectar, moitas veces está como moi escondido, porque discriminacións directas se detectan e se denuncian e van pa diante. Ahora, hai moitas discriminacións indirectas, como te decía, por exemplo, no tema dos complementos. Entón, se non as detectas, dificilmente vas a poder actuar. Entón, eu creo que hai moitas situacións que inciden nestes números que todos temos na man, que non se detectan. Entón, de feito, nós desde UGT este ano elaboramos dúas ferramentas para proporcionarlle aos delegados e aos delegadas aos traballadores e traballadoras en xeral para que, a través dos datos das súas empresas, poidan nun Excel incluílos e determinar se na súa empresa existe ou non algún tipo de discriminación ou brecha salarial. Entón, creo que nos fan falta aínda neste campo moitas ferramentas para poder detectala, e a raíz de aí, evidentemente... Bueno, es que os trucos non son poucos, como estás dicindo... Eu ainda así quero tamén darle un pouco de valor tamén ao traballo que nos facemos e desde o propio movimento feminista. Que non estaba desmerecendo... Que a nivel sindical o tema da brecha salarial é algo que non nos esquecemos nunca, nin nós, nin o propio movimento feminista, porque é moi sangrante. Pero insisto no que decía o comezo, eu creo que o problema está no concreto.
que a xente non sinte a discriminación na dimensión que realmente ten. Entón, é moi complicado. É moi complicado facer un movimento social para reivindicar algo que tú realmente non estás sentindo na gravedade que te están dicindo que ten. Ainda que, se te paras un momento, solo analizar cal é o poder adquisitivo de homes e mulleres no meu entorno. Na miña empresa, cales son as persoas que están cobrando máis e as persoas que están cobrando menos, que ten máis posibilidades de promoción. Solo con facer ese exercicio, pois o mellor xa chegaría, pero bueno, moitas veces é que tampouco temos acceso a esa información, os propios pero xa digo, simplemente analizando a tua realidade máis, a tua realidade sí que vais a ir os datos que se denuncian, pero bueno, eu creo que é difícil porque a xente realmente non o sinte na dimensión que realmente ten. Pero dentro das empresas, pois sí que se está traballando cotidianamente no TEA, porque agora cos temas de plan de igualdad que é obrigatorio para aquelas empresas que teñan máis de 200 traballadores, pois sí que se están solucionando problemas, porque eu tamén me lembro de un caso que tamén as mulleres eran peonas. As únicas que tiñan esa categoría eran as mulleres, os homes non había ningún peón. Non había ningún. E despois o complemento, pois era en base ao peón. E como os homes tiñan outra categoría, tiñan o complemento máis alto. Pois tratouse de eliminar esa categoría, efectivamente, se eliminou e quedou máis igualitario o salario. Entón, estes temas é onde hai que traballar todos os días e, de feito, se está facendo. O que pasa que de cara á sociedade non sai tanto nos medios de comunicación como pode ser outra problemática que esa, está claro. Bueno, sin embargo, hoy estamos celebrando este programa aquí, precisamente a raíz do Día Internacional da Loita contra a Brecha Salarial. Se coñecen algúns datos, dende os sindicatos facedes estudos que os medios de comunicación sí que reflexamos, pero me preocupa moitísimo iso que acaba de decir Esther, que a verdade é que me preocupa porque penso que pode chegar a ser certo, que a sociedade non teña a percepción da gravedade da situación que estamos a viver, non? Non sei se coincidides nesa impresión. Sí, eu iba na línea cando decía que creo que é un tema eso que moitas veces non está nin detectado na dimensión que lle corresponde, e non podemos perder de vista que isto non ten só ademais consecuencias no presente, ten consecuencias no futuro, porque esta brecha salarial que ti padeces agora mesmo, cando accedes a unha prestación por desemprego ou cando accedes a unha pensión, tamén se reflexa, porque ti tiveches menos ingresos e vas a ter menos. De feito, nas pensións hai unha brecha dun 38% na nosa comunidade autónoma. Por qué? Pois como consecuencia desas diferencias mentres estás na tua vida laboral, por interrupcións da carreira profesional, no caso das mulleres, reduccións de xornada ou contratos a tempo parcial. Todo eso deriva en que cando ti chegas a idade de xubilación, pois tamén padeces esas diferencias económicas. Sin embargo, sí que parece algo fácil de solventar a nivel político, digo, sobre todo. Quero dicir que a nivel da Seguridade Social, por exemplo, unha compensación pola reducción de xornadas, no caso das mulleres que se acollan a ela, parece algo que efectivamente a nivel económico pode ser máis fácil ou máis complicado de cuadrar, pero a nivel político parece algo viable, non? Que se senten e que estudien, bueno, pois esta persoa que tivo, bueno, veixa por maternidade, por exemplo, de 4 meses, e ademais lactancia e logo reducción de xornada, para que non se penalice e iso favoreza ese tipo de decisións, non, por parte das mulleres. Eu desde o ano 2007, por exemplo, se pides unha reducción da xornada, os 2 primeiros anos a efectos da Seguridade Social se te consideran como cotizados ao 100%. Desde o ano 2007 que traballamos tramitando este tipo de solicitudes, eu son esperanzadora e sempre digo, bueno, creo que isto no futuro vai aumentarse, porque 2 anos é algo ridículo. Sí, pero de ridículo. Pois seguimos no ano 2016 con 2 anos. Mas que non é justo, difícil de justificar. Sí, eu sempre pensei que iba a ser progresivo e que iso era algo que unha batalla gañada que tampouco facía falta moito insistir porque era algo moi obvio. Pero mirando polo mal mal camiño que vamos, que me refiro dende o ámbito público, que fai 2 anos creo que foi que se ampliou a reduccións aos 12 anos, dende UGT o que reclamábamos era que na mesma medida se ampliara o número de anos no que cotiza hasta o 100%, eso non se produxo. Entón, eso a que leva? Pois outra vez volvemos para atrás a que estemos máis anos ca reducción de xornada sin ningún tipo de compensación, o que se traduce que logo na xubilación... Ampliouse, foi algo absurdo, porque ampliouse as bonificaciones no caso das excedencias até os 3 anos, cando tú por cuidado dun fillo
como é menor de 3 anos non podes coller durante eses 3 anos que te bonifican, é unha cousa extraña. E despois Pero- hai cousas pendentes como o permiso de paternidade que se tiña que estar aprobado e No, están no, dando 2011. largas e todavía non se aprobou. Entón esperamos a ver que pasa, porque Ese é un tema clave tamén, o papel que teñen que ter os pais no desenrolo familiar dentro da familia, e terminar un pouco tamén con ese papel do patriarcado como pai, como a persoa que ten que levar as cargas económicas, digamos, e a carga laboral da familia. Imos facer un alto, se vos parece, enseguida voltamos para seguir falando de todo isto aquí en Vigo a Debate.